Gealsa intenta volver á normalidade tralo tráxico incendio sufrido esta fin de semana. Os equipos de emerxencia aínda continuaban esta mañá realizando as tarefas de arrefriado. A empresa comunicou que ten garantida a atención do seu mercado. Que tal? Boas noites. Os traballadores de Gealsa si deberán pausar de forma temporal o seu traballo. De seguido ampliamos antes titulares. O Concello de Pontevedra fai un chamamento á responsabilidade tras as imaxes vistas na cidade a noite do sábado. Moitos mozos aglomeráronse na Praza da Verdura. A Garda Civil detivo en Rianxo un veciño de Santiago como presunto autor dun delito de falsificación de moeda. Ao parecer intentaba aboar as compras realizadas nun establecemento de Taragoña. A Conselleira de Medio Ambiente asinou esta mañá a aprobación definitiva do Pexón de Portas. O plan xeral marcará o futuro desenvolvemento da vila. Apoio masivo a unha xornalista de Vilagarcía tras os insultos machistas recibidos mentres facía o seu traballo. A moza denunciou a situación para que non se repitan máis sucesos como este. Valoración moi positiva do Concello de Pontevedra tras a celebración do Salón do Libro. A iniciativa levou a cabo máis de 300 actividades durante 2 semanas. Comezamos actualizando os datos da COVID na nosa contorna. Pequeno respiro na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Hoxe redúcense o número de casos activos. En total rexístranse 482 positivos. Son 6 máis que na xornada de onte. En canto ás hospitalizacións, os datos permanecen estables. Hai 35 persoas hospitalizadas, das que 26 están en planta. Pola súa banda, hai 9 ingresadas na UCI do Hospital Montecelo. Neste caso, estamos a falar dun doente máis respecto a onte domingo. Por concellos, Cambados chega a ser un punto crítico nestes momentos. Ten 94 casos, 2 máis que onte. En Pontevedra seguen con 84 casos. En Vilagarcía hai 65, 2 menos. Pollo mellora a súa situación cun caso menos, quedando en 15. Sanxenxo e Grove mantéñense sen cambios con 8 e 4 casos, respectivamente. Xa acabamos de ver o dato preocupante de Cambados, onde hoxe, por certo, arrancou un novo cribado masivo. As probas arrancaron esta tarde no Salón Peña da localidade. O Sergas convocou a unhas 1.200 persoas de entre 30 e 39 anos. Trátase dunha mostra aleatoria de veciños desa franxa de idade. O cribado estáse a facer con PCR na procura de casos asintomáticos. En Peña traballan dende esta tarde 2 equipos de enfermería en cada quenda. O cribado vai continuar mañá en horario de mañá e de tarde. Ademais, o Sergas confirmou esta tarde un novo cribado en Cambados, neste caso a todos os membros da Confraría de Pescadores. Vanse convocar unhas 1.000 persoas. E falando de cribados, xa se coñecen os resultados do de Vilagarcía. Das probas saíron 4 positivos. Participaron case 2.700 persoas das 4.800 convocadas, é dicir, o 56% dos que estaban cribados. E os casos activos por COVID na área sanitaria Santiago Barbanza tamén baixan, aínda que lixeiramente. O último balance de datos facilitado dende o Sergas sitúa a cifra de contaxios nos 406, 2 casos menos que o pasado venres. Descende tamén a presión hospitalaria. Hoxe son un total de 19 as persoas ingresadas, 16 en planta convencional e 3 na unidade de críticos. Chega a preocupar a situación de Ribeira, que un día máis supera os 50 casos activos, hoxe con 51. Precisamente nesta vila, a fin de semana tivo lugar a cabo un cribado a unhas 500 persoas do ámbito escolar e empresarial cunha participación do 85% na que non se detectou polo de agora a ningún positivo. Noia sube tamén o número de contaxios e sitúase nos 14 positivos. O resto de municipios desta área sanitaria continúan na franxa de 1 a 9 positivos a 14 días. E o caso de Boiro, Porto do Son, Rianxo, Outes e Pobra do Caramiñal. Lousame segue na lista de concellos nos que non se diagnosticaron casos activos na última semana ou 14 días, o que se lle suma tamén Muros. O Concello de Pontevedra fai un chamamento á responsabilidade ante as escenas de aglomeracións na cidade durante a noite do sábado. A fin do estado de alarma e do toque de queda botou á rúa a moitos mozos que ateigaron a contorna da Praza da Verdura. O goberno local fala de escanas preocupantes, pero apuntan que non son comparables coas vividas noutras cidades do estado, como a Madrid ou Barcelona. A fin do estado de alarma e do toque de queda deixan imaxes como estas na cidade de Pontevedra. Son escenas gravadas na noite do sábado ao domingo na contorna da Praza da Verdura e publicadas nas redes sociais. Nelas vese a multitude de mozos e mozas ateigando as rúas nunha noite de festa. Claro que é preocupante ver imaxes de ese estilo, non? Si que é certo que por facer unha contextualización era o fin do estado de alarma,
había moi bo tempo. Con todo, a voceira do Goberno entende que o vivido na noite do sábado en Pontevedra non é comparable co acontecido en cidades como Madrid ou Barcelona. Nese sentido, pide non sacar as cousas de contexto, matizando que as grabacións difundidas son do mesmo lugar e do mesmo intre. Esas aglomeracións que vimos polas redes sociais todas se corresponden ao mesmo lugar e ás mesmas horas, polo que nos fai pensar que, insisto, e sin quitarlle a importancia que ten, pero sí que parecen aglomeracións de un momento puntual. Anabel Gulías di que a Policía Local non tivo un incremento de chamadas alertando de máis escenas deste tipo, con todo, lanza aos veciños unha mensaxe de prudencia. Nos vemos obrigadas a facer un chamamento á responsabilidade, posto que estamos efectivamente empezando a ver a recta final do túnel e é unha situación na que todos e todas nos xogamos moitísimo. Non só en cuestións de lecer, que entendemos que todos temos ganas de sair ás rúas, de divertirnos e de volver a tomar a nosa vida en serio, volver á normalidade, pero estamos nun momento no que estamos xogando con sectores productivos e económicos moi importantes. E advirte de máis controis. Nos imos a seguir facendo ou controlando de maneira significativa aqueles locais ou aqueles lugares, como se estivo facendo ata de agora, nos que se pode dar unha aglomeración de xente máis alá do desexable e agardamos que non se volva a producir. Na fin de semana a Policía Local tramitou 3 denuncias, todas elas o sábado, unha por desobediencia e outras 2 por incumprimentos na hostalería. Por unha banda, por un local con veladores en licenza na rúa Isabel II, que xa foi denunciado a semana pasada, e por outra, un local con exceso de veladores situado en Xeve. Nos últimos 7 días rexistráronse un total de 19 propostas de sanción, entre outras cuestións por non levar a máscara, saltar o toque de queda ou por fumar sen respectar a distancia de seguridade. Ante estas imaxes da fin de semana en Pontevedra, tamén o delegado da Xunta fai un chamamento á responsabilidade de todos os cidadáns. Luís López entende que o escenario é máis complicado agora sen o estado de alarma, aínda que confía en que as medidas que tome a Xunta conten co aval da Xustiza. Que ocorre? O escenario, pois, na actualidade é o que é, derivado dese non estado de alarma que o goberno de España pois quixo renunciar a él, e logo, bueno, pois agora, insisto, aquí hai que apelar á responsabilidade individual e logo que as comunidades autónomas, neste caso Galicia, pois todas esas ferramentas que se están poñendo en marcha, pois que gocen do amparo xurídico, que eso será tamén outro das grandes cuestións que hai que ter en conta. Mais actualidade, adiantábamola ao comezo das novas. Despois do tráxico incendio do sábado, Gealsa trata de recuperar, na medida do posible, a súa normalidade. Esta mañá os equipos de emerxencias aínda continuaban na zona realizando labores de arrefriado. A dirección da conserveira fixo público un comunicado no que afirma que a empresa ten garantida a atención do seu mercado, co obxectivo de ir reincorporando o antes posible a parte do cadro de persoal que deberá pausar de forma temporal o seu traballo. Durante toda a noite, tamén esta mañá, efectivos do Parque Comarcal de Bombeiros de Boiro continuaban coas labores de enfriamento perimetral na zona afectada polas lapas, para evitar que o lume puidera reavivarse. Uns traballos que continuarán aínda uns días. Facendo tarefas de prevención, de vixilancia da zona da fábrica, para evitar que debido á cantidad de combustible que todavía hai dentro, pois vai haber pequenos conatos de incendio na mesma, simplemente por tarefas de precaución que nos teremos todavía para uns días. Unha empresa grande como con Gealsa, da que depende da que traballa moita xente, pois é totalmente diferente a outro tipo de intervencións, entre comillas, máis pequenos habituais. Parte do persoal, aquel que non realizaba as súas funcións nas zonas afectadas, como é o caso das oficinas ou as zonas de almacén e produción, están hoxe traballando xa con certa normalidade. 2 días despois de producirse o tráxico incendio que arrasou parte das instalacións aquí no Bodión, Gealsa trata de recuperar en certa medida a súa normalidade. A través dun comunicado, a dirección da empresa agradecía a todas as autoridades o apoio brindado, en especial ás forzas e corpos de emerxencia, que de forma áxil e eficaz foron quen de facer fronte ao lume e evitar que a fábrica quedase totalmente calcinada.
Dende Gealsa afirman que seguirán cumprindo cos seus compromisos con clientes e consumidores, xa que todos os seus centros de produción permanecen a pleno rendemento, poñendo xa en marcha as accións necesarias para superar esta situación, da que aseguran sairán máis fortes. No comunicado din marcarse como obxectivo a reincorporación o antes posible da parte do cadro de persoal que por razóns obvias deberá pausar temporalmente o seu traballo. E se non fora precisamente pola presenza dos equipos de bombeiros, ninguén podería sospeitar da magnitude da catástrofe vivida esta pasada fin de semana que a piques estivo de levarse por diante a unha das principais conserveiras galegas. O lume orixinábase ao redor das 2:30 da tarde do sábado na zona de Conxelados. Eran aproximadamente as 2:30 da tarde. Unha mesta e negra fumareda, visible dende toda a ría de Arousa, facía saltar todas as alarmas. Ardían as instalacións de Gealsa Rianxeira no Bodión. Chegaban os primeiros equipos de emerxencia. O lume orixinábase na zona de Conxelados. Xa no lugar todos eran conscientes da magnitude do incendio. As lapas camiñaban vorazmente sen control polas instalacións. Na súa extinción traballaban xa numerosos medios, bombeiros dos parques de Boiro e Ribeira, pero tamén chegados dende outras zonas como Santiago, Ribadumia ou Sanxenxo. Unha labor moi dura, moi complicada, na que temos que estar, creo que contentos do traballo que fixeron todos os que temos aquí, todos os medios tanto da zona como de outras zonas de aquí. Estivo Santiago, Ribadumia, Sanxenxo, non me quero olvidar de ninguén, Órdenes, Arzúa. A Axencia Galega de Emerxencias, a Axega, faise xa co control da situación e encárgase de coordinar todo o operativo. A Xunta activa o Plan Territorial de Emerxencias no nivel 1, desprazando tamén ata a zona a varios helicópteros e unha lancha do Servizo de Gardacostas. Si, estivo o posto de mando da Xega aquí coordinando toda a labor e coido que estivemos que foi unha labor moi fructífera para o que pudo ser e para que cando chegamos pensamos que podía ser todavía peor. Por precaución desalóxanse unhas 25 vivendas da zona. A verdade é que foi un fin de semana complicado, de moita tensión, tamén dos veciños que hubo que desaloxar, máis de 60 veciños que puderon irse ese mismo día para as súas vivendas e tamén o temor dos traballadores, polo que podía acontecer. Como ben dicía antes, dentro da gravedade se pudo salvar as zonas de produción e iso é un dato importante a ter en conta. Despois de case 7 horas de arduo traballo, os equipos de emerxencias conseguen controlar o incendio. Afortunadamente non houbo que lamentar danos persoais, aínda que os danos materiais si foron cuantiosos. As imaxes aéreas dan a ver a magnitude da catástrofe. A espera dunha análise e avaliación por parte da propia empresa, o 112 fala duns 11.000 metros cadrados de superficie afectados. A verdade é que é un mazazo para o municipio e para o Barbanza polo que estamos sufrindo neste momento de pandemia, que xa hai sectores que se viron afectados como é a hostelería e o comercio e isto sería un mazazo grande. Durante toda a fin de semana, as redes sociais enchéronse de mensaxes de solidariedade cara a firma conserveira. Delegación do Goberno, Xunta, Deputación da Coruña, concellos, asociacións e colectivos de diversa índole, así como a veciños en xeral, quixeron mostrar o seu apoio e ánimo á dirección e persoal de Gealsa Rianxeira nestes difíciles momentos. Cabe lembrar que nas instalacións do Bodión traballan máis dun millar de persoas. A firma representa un dos motores económicos non só de Boiro, senón de toda a comarca, e ademais unha das principais conserveiras a nivel mundial cunha facturación no último exercicio que superou os 700 millóns de euros. En Muros, a Garda Civil investiga a un veciño de Outes como suposto autor dun delito contra a saúde pública na súa modalidade de tráfico de drogas. Os axentes sorprenderon a este individuo durante un control realizado na vía pública na estrada AC 550. No interior do seu turismo atoparon un recipiente completo de 28 gramos de marihuana e 2 envoltorios de plástico completo de 4 gramos de cocaína. Tamén atoparon diversos obxectos como unha báscula de precisión e unha picadora. Tamén a Garda Civil, esta vez en Rianxo, en colaboración coa Policía Local, detivo esta fin de semana a un veciño de Santiago como presunto autor dun delito de falsificación de moeda. As chamadas de varios veciños de Taragoña informando de que había unha persoa que estaba intentando aboar as compras realizadas nun establecemento da localidade con moeda falsa foi o que alertou os axentes. Unha patrulla xa no lugar puido localizar a esta persoa e comprobar a veracidade da información.
Os axentes localizáronlle 14 billetes de 10 euros que presentaban a mesma numeración, o que indicaba que non podían ser de curso legal. Nunha inspección posterior no vehículo desta persoa, atoparon outros 2 billetes máis coa mesma características, polo que procederon á súa detención. O prendido xa pasou a disposición do xulgado de instrucción de Garda de Padrón. Facemos un alto no camiño e a continuación regresamos con máis novas, entre ela a aprobación do PECSON do Concello de Portas. Continuamos nas novas do día. O Concello de Pontevedra defende a legalidade da casa do alcalde da cidade construída a finais dos anos 90. Despois do que o xornal ABC publicase que a vivenda estivo 22 anos sin licencia de ocupación, a voceira do goberno local indicou que no momento da súa constitución non se pedía este documento. Miguel Anxo Fernández Lores tramitou esta licenza o ano pasado, cando cometeu unha reforma nesa propiedade. O goberno local sospeita que detrás de todo isto está o PP e os populares, pola súa banda, piden máis explicacións. A voceira do goberno local de Pontevedra foi a encargada de defender a legalidade da casa do alcalde da cidade. O xornal ABC publicou hoxe que a vivenda do rexedor, que se rematou de construir no ano 98, estivo 22 anos sen licencia de primeira ocupación. Anabel Gulías explica que non hai ningunha irregularidade porque daquela asegura non era un trámite obrigatorio. Nese momento, a casa do alcalde tiña todos os trámites que naquel momento se pedían. Tiña todos os trámites que naquel momento se pedían. As licencias de primeira ocupación non se pedían ata fai pouco, ata que cambiou a lei. No momento que cambia a lei, pois é cando se volven a solicitar. E a lei cambiou no ano 2002, pero non foi ata o ano pasado cando o rexedor tramita esa licenza coincidindo cunhas obras na casa. Hai un cambio normativo e para facer obras, efectivamente, se exixe unha serie de tramitación administrativa maiores. Entonces, unha vez que el pois se decata no ano 20 que había unha serie de documentos que quedaran máis alá, pois o que fai é actualizalo, non? Pero, insisto, o alcalde ou calquera persoa. Anabel Gulías quitalle ferro ao asunto indicando que moitos veciños e moitas vivendas están nesa mesma situación. A voceira do goberno local parecelle desesperado retrotraerse ata finais dos anos 90 para ter que buscar argumentos contra o alcalde. Sospeita que detrás de todo isto está o Partido Popular. É como conto de Pedro e el Lobo ou Rafa e o Lobo. Sistemáticamente a oposición ven ensuciando, non? Dicindo que se cometeu, que este goberno local comete unha serie de ilegalidades que, por suposto, non pasaron por ningún xulgado. Pouco despois de facerse pública a novo, o líder dos populares pontevedreses publicaba un chío pedindo explicacións ao propio alcalde. Rafa Domínguez avanza tamén que mañá vai pedir información na Comisión de Urbanismo. Penso que o máximo responsable de Pontevedra e o máximo responsable do que o urbanismo de Pontevedra ten que explicarlle aos pontevedreses por que incumpriu esta norma. E mañán na Comisión de Urbanismo vamos preguntar, vamos inquirir os técnicos como foi o procedimento. A Xunta e o Concello de Portas aproban o primeiro Plan Xeral de Ordenación Municipal da vila. A sinatura supón a posta en marcha dun proxecto que comezou hai 12 anos. Esta ordenación permitirá a concreción urbanística do municipio, así como o seu desenvolvemento sostible, equilibrado e responsable. Despois de 12 anos de traballos, o Concello de Portas consegue a aprobación do seu primeiro Plan Xeral de Ordenación Municipal. A conselleira de Medio Ambiente e o actual alcalde firmaron esta mañá o acordo definitivo dunha orde histórica para Portas. É un día bo para Portas. Levamos loitando por un PECSON que hoxe pois vai dar, por así decirlo de alguma maneira, a luz. Espero que isto nos axude a sentar a población, que nos estamos un pouco como pueblo pequeno mermando, e nos dea unha vista do Portas do futuro, do siglo XXI. Este plan xeral permitirá a vila crecer mediante un desenvolvemento sostible, equilibrado e responsable. Con esa seguridade técnica que necesitan os propios técnicos e con esa seguridade xurídica que precisa aquel que se ven a instalar a Portas ou que quere apostar por Portas. O Concello de Portas ten un territorio de 22 km². O PECSON confirma que o 84% do municipio é chan rústico e o 15% núcleo rural.
un municipio no que conviven elementos tradicionais coa dinamización económica. Se convive perfectamente a parte tradicional con dinamizar a economía, que é un punto fundamental e trascendental para que asentemos a poboación, pero tamén para que Portas sexa un punto de atracción de inversións. O Pexón de Portas xirará en torno á recuperación da zona da estación. A conselleira destacou que a vila aposte pola recuperación e a vivenda nova acompañados de espazos verdes e zonas para a instalación de empresas. Que propicien un maior número de postos de traballo, un atractivo para a súa inversión, pero tamén para que a xente que traballe en Portas pois siga apostando por Portas, mercando en Portas e facendo a súa vida en Portas. Na firma da aprobación tamén estiveron presentes a directora xeral de Territorio e Urbanismo, o delegado da Xunta en Pontevedra, os dous alcaldes anteriores que traballaron neste proxecto e os membros da Corporación Municipal. O Concello de Meis reactiva o seu roupeiro solidario de cara a tempada de primavera-verán. As persoas interesadas en recibir a roupa poñeránse en contacto directo coa Concelleira de Servizos Sociais para velar polo anonimato dos demandantes. A Casa do Escudeiro acolle o roupeiro con prendas para persoas de todas as idades. O roupeiro solidario naceu no Concello de Meis para apoiar as familias máis necesitadas durante o inverno. Cos mellores das temperaturas, o Concello reactiva esta iniciativa para que as familias máis vulnerables poidan renovar as súas prendas de cara á tempada de verán. Pero agora o que empezamos é que a temporada de verán levamos meses recollendo roupa que, como na vez anterior, foi lavada e planchada por operarias do Concello, en este caso. E agora, pois, a partir da semana que ven, a Concelleira de Servizos Sociais irá citando pois, cada día unha determinada hora as familias, xa ten unha axenda programada pois, para que veñan aquí, como sempre, como se estuvesen nunha tenda, que elixan o que consideren e o que lles apetezca, ou o que precisen, claro está. Na tempada de inverno, máis de 16 familias solicitaron a axuda do roupeiro municipal. Na actualidade, o Concello xa está rexistrando as familias que o precisen con total confidencialidade. Bueno, xa temos un listado que pasou por Servizos Sociais e pola traballadora social do Concello, pero, bueno, se durante este tempo hai máis familias que poden estar dados de alta en este servicio que o precisen, simplemente chamando á Concelleira de Servizos Sociais, que é un tema que queremos pois, levar con moita confidencialidade, como ten que ser, e entón o xestiona ela directamente, sin que pase por ningunhas outras mans, e chamando ao Concello para contactar coa Concelleira, ou chamando a ela quen teño o teléfono, e ela lle vai a dar cita e os vai a atender perfectamente. No roupeiro solidario situado na Casa Escudeiro ofrécese roupa para todas as persoas de calquera idade, incluídas aquelas familias que necesiten prendas para bebés. O que se busca é axudar as persoas máis necesitadas, que son as que máis sufriron os efectos da pandemia. Sí, quizáis as familias empeoraron a situación, non? É verdad que bueno, que estamos pasando todos e todas momentos complicados, pero sí que é certo que non estaba pasando xa mal o está pasando peor, non? Por eso decidimos poñer en marcha esta iniciativa, que ademais, xa digo, que se fixo porque pensamos que era preciso en ese momento e tuvo gran éxito, e creo que agora no verán o vai a ter, e o galla que para o ano non estemos falando, porque quere dicir que esa cousa mellorou, pero senón vamos seguir prestando o servicio pois, cando sexa necesario. Dende o Concello agradecen a solidariedade de todas as persoas, empresas e administracións de diferentes puntos da comarca que aportaron o seu gran area co roupeiro solidario de Meis. Apoio masivo a unha xornalista de Vilagarcía polos ataques machistas sufridos nas redes sociais. A profesional estaba comentando un partido de terceira división cando recibiu insultos a través de Twitter polo simple feito de ser muller. A xornalista asegura que denunciou por todas as compañeiras que, como ela, viven situacións como esta. A loita contra o machismo, por desgraza, aínda ten un longo percorrido. Nos tempos nos que nos atopamos, as mulleres continúan tendo que soportar insultos e menosprecios polo simple feito de ser mulleres. Nesta situación atopouse Erea Hierro, unha xornalista de Vilagarcía que recibiu insultos machistas a través das redes sociais mentres comentaba un partido de terceira división. Non era a primeira, tamén referente a eso, o feito de ser muller e facer deporte, o ataque fácil, non? De que teño relacións con todos os xogadores, que todo o meu traballo é gracias ás relacións que teño cos xogadores, sempre falando da miña intimidade, xa o tiña bloqueado, pasou, eu denunciei-no. Erea optou por denuncialo farta de que as súas compañeiras e as mulleres en xeral sexan menospreciadas e insultadas por facer o seu traballo. Decidín facelo público un pouco por solidaridade e por apoio entre todas, non? Eu creo que estas situacións non hai que calarse, hai que denuncialas, hai que facer ruido ante iso, non é, bueno, este é un calquera con 10 seguidores que opta por facer dano, non, eso hai que denuncialo e temos que ir todos a unha, todos e todas a unha. Unha vez feito público,
EREA recibiu un apoio masivo dende diferentes sectores como asociacións de mulleres, xornalistas, medios de comunicación ou das propias administracións. Entón, ante unha cousa que é mala e un punto moi pequeno, a resposta foi enorme. Entón, claro, esa persoa optou por pechar a conta, desaparecer do mapa, o que demostra que, claro, o sea, non é nin valente para dar a cara. Entón, síntome ben, o sea, síntome moi orgullosa do que fixen. A denuncia non é só polas que sofren este tipo de insultos machistas, senón tamén para evitar que os padezan as vindeiras xeracións. Mira, eu quedeime cunha mensaxe que mandou unha estudante de xornalismo que me dicía que se sentía moi orgullosa do que fixera por todas as que veñen detrás. Eu, todas as que están e todas as que veñen e todas as nenas e todas as mulleres, penso que temos que denunciar calquer cousa destas porque parece que non pasa nada, parece que non é habitual, pero é moi habitual. E lonxe de permitir que este lamentable suceso afre, EREA afronta o futuro con moitas máis gañas e ilusión. Eu vou seguir facendo o meu traballo, non teño ningún tipo de problema, nin me prexudicou en nada, nin estou preocupada, nin moito menos. É que non me vai xerar nada malo, ao contrario. De eso que pretendían facerme dano, fíxome todo o contrario, así que estou moi contenta. Mais actualidade, en Pontevedra prepárase para conmemorar un ano máis o Día da Lingua de Signos. A cidade vai acoller diversas actividades impulsadas polo colectivo Xoga, en colaboración co Concello e a Deputación de Pontevedra. Entre as propostas inclúese a cuarta edición do concurso provincial Xoga coas Manciñas, no que o alumnado de infantil e primaria deberá gravar un vídeo dun conto, canción ou poema en lingua de signos. Este concurso busca promover e difundir a lingua de signos e sensibilizar sobre a realidade da comunidade xorda entre o alumnado de educación infantil e primaria. Esta é unha das iniciativas do programa que se presentou esta mañá. Entre elas contemplanse tamén a iluminación da Casa Consistorial de cor turquesa o vindeiro 14 de xuño. Tamén vai haber xornadas de portas abertas, unha charla sobre diversidade sensorial e un sorteo dunha praza gratuita nun curso de nivel A1 de lingua de signos. Tamén realizarase o sorteo a través das redes sociais, como pasou o ano pasado, e que tivo moito éxito tamén, que é unha praza gratuita para un curso de 1 a 1 de 60 horas para maiores de 16 anos, que vivan en Galicia, por favor, porque o ano pasado fixémolo e foi un boom que foi exteriorizado por fora, claro, a nivel nacional. Reivindicar o gran esforzo que está facendo ahora mismo a área de servicios sociales deste Concello de Pontevedra en prol da equidade e da accesibilidade, sobre todo rompendo as barreiras con persoas con diversidade sensorial. Todos e todas somos diferentes e ao mesmo tempo todos e todas somos iguais. Son estas diferenzas as que enriquecen a nosa sociedade e nelas debemos seguir traballando. Pontevedra clausurou o seu Salón do Libro. O espectáculo Rock para salvar o planeta do proxecto Rock Lab foi o encargado de poñer o broche final a unha edición atípica marcada pola Covid e as restriccións sanitarias. Durante 2 semanas e 3 fins de semana o Salón do Libro levou a cabo máis de 300 actividades dentro do Pazo da Cultura e o Teatro Principal, incorporando espazos novos como a Illa do Cobo e as parroquias ás que chegou grazas a Rodalibros. Ademais, para favorecer a que a xente puidera gozar dos libros con calma, a marxe das quendas de visitas que houbo que organizar por mor dos protocolos, implantouse o préstamo de libros chegando a deixar máis de 200 títulos. Nesta 22ª edición, 80 escolas de 15 países da iniciativa Escolas UNESCO participaron acompañados por máis de 30 centros do municipio nas propostas que se englobaban baixo o título Emerxencia Literaria, os libros salvan o planeta. Ademais, neste salón tamén foron homenaxeados os autores Elena Villar Janeiro e Kiko da Silva. Dende o Concello valoran dun xeito moi positivo o programa deseñado. Salientan que se cumpriu sobradamente o reto de impulsar un evento desta envergadura en plena pandemia. Ata aquí as novas do día deste luns 10 de maio. A información continúa na nosa página web e nas nosas redes sociais de Twitter e Facebook. Volvemos mañá con máis actualidade. Boas noites.